Se o que máis lles presta é saborear un bo peixe, dende este venres teñen que achegarse ao Concello do Grove. O colectivo Engrobes impulsa o Grove Azul, unhas novidosas xornadas gastronómicas nas que o peixe azul é o gran protagonista. O adxetivo que mellor caracteriza o produto que vamos a utilizar nestas xornadas para as diferentes opcións, pratos, degustacións, menús que os nosos establecementos pois van a ofrecer a todos os clientes, a todos os visitantes e veciños que se queiran acercar ao Grove, a estes 12 establecementos. Estas xornadas arrancan este venres e vanse prolongar ata o 31 de maio con múltiples opcións, dende petiscos a diversas propostas de menú a escoller entre a dúcia de restaurantes que participan nesta primeira edición. Sei que van a utilizar algo con anchoas, por exemplo, xa me comentaron, o xurel, a xarda, pois tamén ten moitas posibilidades para utilizar e pois, bueno, en xeral a sardiña, todos este tipos de peixes que é verdad que son asequibles e que ahora mismo pois están de temporada, van a servir para que les podan facer maravillas. Para que se faga unha idea, estas son algunhas das opcións. Nos en Saldeallo as dúas propostas coas que vamos a arrancar son unha en formato petisco ou tosta, que é unha focacha que facemos na casa con un chutney de pimento vermello e unha sardiña fumada. E a outra proposta que vai en formato plato son un ajo blanco de pera con unha xarda tamén afumada e uns encurtidos. O noso establecemento é Jueso de Caña e a proposta primeira é unha anchoa que xa levamos moito tempo traballando con ela e nada, é un bocado e leva un pan brioche con anchoa, un poquinho jalapeño e tomate seco, un poquinho de aceite afumado e listo. Despois a outra proposta é un peixe azul, en este caso sería o xurel un poquinho marinado en curry con un escabeche de zanahoria e nada, unha vinagreta de almendra. A clientela que o desexe pode ademais selar a súa tarxeta de participación e optar a distintos premios. Entre outras cousas, vai haber vales de desconto nos diferentes establecementos, vai haber posibilidade de gañar algunha cea, estancias con spa, teremos tamén posibilidade de utilizar e de ganar algunha opción de talaso, o sea, vai haber como mínimo 5 premios diferentes. A parte gastronómica do Grove Azul remata o 31 deste mes, pero o día seguinte, o día 1 de xuño, haberá ademais unha actuación da Banda Os Firrás.